Hai dous lugares no concello pontevedrés de Moaña que se chaman Broullón, un na parroquia de Santa Eulalia de Xil e outro en San Martiño de Moaña. Algo diferente na pronuncia, pero da mesma familia onomástica, é Pobra do Brollón, en Lugo. Este topónimo, Brollón, non ten que ver co substantivo brollón, que significa ruído ou rumor que forma a auga ao caer dunha altura, senón que procede do nome persoal Braulius Braulionis, declinado como Petrus Petronis ou Paulus Paulonis no latín vulgar da Idade Media. Nun documento de Samos do ano 1050 figura a parroquia de Cereixa limitando con Sancto Petro e Tinde per Braulione, isto é, con San Pedro da Pobra do Brollón. Noutro documento do mosteiro do Seira do ano 1397 escriben a Proba de Broolón. Polo que respecta a Don Brollo, aldea do concello lucense de Friol, está claro que o seu posuidor foi Domnus Braulius. O ditongo latino au dá en galego ou, por iso de aut temos ou e de causa temos cousa. Os dous topónimos Broullón de Pontevedra conservan o ditongo e están máis próximos á forma orixinaria de Braulio, nome tal vez indíxena en opinión de Tobar e Menéndez Pidal, e coñecido sobre todo porque así se chamou San Braulio, bispo de Zaragoza no século VII. Como apelido, Broullón lévano 367 persoas, que viven fundamentalmente no Morrazo, pero tamén nas rías de Vigo, Pontevedra, Arousa e da Coruña, así como nos concellos de Lobios, Porcarei e Carballo. Ben falado. Medio de locomoción no que imos á escola. No autobús. Os ollos, o nariz, as orellas e o pelo están na... A cabeza. Pois como sabes? San Antón de Padua tamén se chama de Lisboa porque naceu en Lisboa en 1195. Foi estudante brillante en Coimbra e despois predicou por toda Italia e por toda Occitania. Fixo moitos milagres. Represéntase como franciscano que era cun meniño no colo porque se lle apareceu Xesús en figura de neno, pero a devoción popular fixo o santo pícaro, o santo amigo de que as mozas encontren marido, que fai un neno no colo dun frade. San Antón ten un meniño, di a cantiga popular, non porque fora casado, foi un neno que encontrou na porta do seminario. Na realidade foi un home moi brillante, moi amigo dos pobres e látigo de todos os corruptos, mesmo se eran arcebispos. O interesante é que os pais de San Antón eran uns galegos de Tui que emigraron a Lisboa en 1147. Abur!